Muy buenas noches, señoras y señores. Bienvenidos una vez más a Galicia Opina. Les presento a los invitados que están con nosotros en nuestros estudios en Popular Televisión. Me acompaña en representación del Partido Popular de Galicia el señor Román Rodríguez, diputado en la Cámara Autonómica. Muy buenas noches y bienvenido una vez más. Hola, buenas noches. Buenas noches. En representación del Partido Socialista de Galicia, una cara ya conocida en este programa, el señor Ismael Rego. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Y por primera vez en este programa de debate nos acompaña el senador del Bloque Nacionalista Galego, o debo decir ex-senador. Bueno, de momento senador, porque hasta que el Parlamento Galego elija a otros, pues de momento senador. Y se vuelve a presentar, ¿verdad? Al Congreso de los Diputados. Al Congreso de los Diputados. Pues el señor José Manuel Bousas, en representación del Bloque Nacionalista Galego. Y también está con nosotros en otros estudios nuestro compañero de la redacción, Marcos González, que nos irá transmitiendo los correos que nos van llegando a la redacción con preguntas y sugerencias de nuestros telespectadores. Muy buenas noches, Marcos, ¿qué tal? Hola, buenas noches a todos. Pues aquí seguimos analizando los correos que nos han ido llegando durante la semana a la redacción de Popular Televisión y que iremos desarrollando, como siempre, a lo largo de la noche. El escándalo provocado por las indemnizaciones de los directivos de Nova Caixa Galicia implica ya a la máxima autoridad financiera del país, al Banco de España. Mientras el Partido Popular propone una profunda reforma de esta institución, algunos sectores como Izquierda Unida y sindicatos piden directamente la dimisión de su gobernador. Los ayuntamientos que fusionen servicios y que además entreguen anualmente sus cuentas serán los que obtengan fondos de la Xunta. Alberto Núñez Feijóo considera que ha llegado el momento de optar por la fusión práctica de municipios e incentivar la transparencia en las cuentas de la administración local. Y con una legislatura en tiempo de descuento, el ministro de Industria, Miguel Sebastián, cambia radicalmente las reglas del juego para el sector de la energía eólica y amenaza con quitarle a las comunidades autónomas el control de los nuevos parques eólicos. La Xunta de Galicia ya le ha pedido a Mariano Rajoy que se comprometa a derrogar el decreto si gana las elecciones. Y el caso de las indemnizaciones millonarias ha provocado una unánime repulsa entre los ciudadanos y la propia clase política. La entidad Nova Caixa Galicia asegura que realizará una auditoría interna y la Xunta, por su parte, ya pide explicaciones al Banco de España. Estos son los datos. El cambio de dirección de Nova Caixa Galicia nos ha salido bastante caro a los gallegos. A su salida, los antiguos directivos José Luis Pego, Gregorio Gorriarán y Javier García Paredes recibieron un total de 23,6 millones de euros en concepto de indemnización y de sueldo vitalicio. Y aún pudieron ser más si García Paredes, el director general adjunto, no hubiese renunciado a parte de su indemnización por considerarla excesiva. Pero si al propio Paredes le parece una cifra excesiva, mucho más al resto de la sociedad. En el contexto de un proceso económico precario en el que Nova Caixa Galicia Banco acaba de ser rescatado con 2.500 millones de euros públicos, las cuantiosas indemnizaciones no han encontrado muy buena acogida. Populares, socialistas, nacionalistas, sindicatos, todos hablan de cantidades inadmisibles, de una grave falta moral por parte de los directivos de Nova Caixa Galicia. Pero a la hora de asignar responsabilidades políticas comienzan a aparecer las discrepancias. En la Xunta niegan todo conocimiento previo de las indemnizaciones, responsabilizan al Banco de España, que según Feijóo está en posición de tomar decisiones. Si tuviésemos só un anaco de competencia, hoxe o Consejo de la Xunta solicitaría a modificación de esas indemnizaciones e plantexaría que non excederan en ningún caso da recomendación que fai a Unión Europea en 30 de abril do ano 2009, que as limita como máximo a 2 anos de retribucións fixas, non variables. E espero desexo que non teña que recordarlle 2 leyes e 2 reales decreto-leyes que obligan o Banco de España a tutelar as retribucións dos altos directivos. La misma opinión la defiende el Partido Popular en Madrid. Responsabilizan al Banco de España y proponen reformar esta institución para garantizar la transparencia y el buen gobierno de las entidades financieras. Pero los socialistas no ven necesaria esta reforma. En lugar de renovar el Banco de España, emplazan a los presidentes autonómicos a cumplir con sus obligaciones en el control de las cajas. Para controlar los salarios de los excesos, porque son excesos de algunos directivos de algunas cajas de ahorro, no hace falta una reforma del Banco de España.
O sea, que le pido a la señora Sáenz de Santa María que llame sin más a los presidentes autonómicos que tienen la supervisión de las cajas donde se han producido esos excesos y les diga que cumplan con su tarea. La Xunta le pide cuentas al Banco de España y el Gobierno Central hace responsable a la Xunta. Con este cruce de acusaciones no está muy claro quién debería haber controlado a los multimillonarios directivos de las cajas. Bueno, es el tema sin lugar a dudas de la semana, junto con el tema, evidentemente, del caso Campeón. Vamos por partes. Señor Rego, ¿usted cree que en este momento, tal y como están las cosas, el gobernador del Banco de España debe dimitir, como lo piden algunos? Bueno, la verdad, yo no sé si tiene que dimitir el gobernador del Banco de España, o que sí sé es que hay algunos excesos y la situación das caixas galegas. Non hai que olvidarse que fai 2 anos, cando o señor presidente da Xunta de Galicia chegou ao goberno de Galicia, había 2 caixas. Hoxe en día non temos ninguna. Temos, parece ser, un enxendro de banco, en práctica bancarrota, e alguna explicación habrá que dar todo isto. E a maiores disto, pois temos pois unhas decisións de uns directivos que levaron á ruína as caixas, que parece que deciden levar o pouco que quedaba. Bueno, o que temos que dicir é que en Galicia hai unha lei de caixas que lle otorga a Xunta de Galicia a tutela efectiva das mesmas, que ten un representante no Consello de Administración, que estou seguro que contra a opinión del, que trasladaría a opinión do presidente da Xunta, non se tomarían ese tipo de decisións. Por tanto, aquí o que se trata é establecer unha posición serena de debate en torno a este tema de posicionamento, en torno ao cal nos parece, e solicitámoslo hoxe mesmo no Parlamento, unha comisión de investigación parlamentaria, poñemos a disposición do presidente da Xunta, dos responsables das caixas, dos de agora e dos de antes. Primeiro, para saber cal é a razón por as que as caixas chegan a esta situación, porque o Banco de España é verdad que legislou e aprobou decretos e todo eso para todas as caixas de España. Non todas desapareceron como as galegas, hai outras que están vivas. E as caixas catalanas, as caixas vascas, non parece que tuveran problemas. A que parece que tuvo problemas de verdad foi a galega, e iso ten que haber alguna razón que nos deberá de explicar o presidente da Xunta de Galicia e os xestores das caixas. E estas cantidades que estableceron aí son as que entendemos que hai que dar unha explicación sobre elas, porque son escandalosas, pero o primeiro que ten que dar é o presidente da Xunta de Galicia no exercicio das súas competencias que ten otorgadas por unha lei aprobada polo Parlamento de Galicia, mesmo cos votos da imensa maioría do Partido Popular. Bueno, les rogaría a todos que, por favor, nos ciñamos al tema de las indemnizaciones. Ya la semana pasada estuvimos hablando acerca del modelo financiero y no dudo de que habrá que volver a hablar de ello, ¿no? El señor Feijóo dice que la Xunta no tiene competencias, entiendo, para saber si esas para resolver sobre esas indemnizaciones. Señor Rodríguez. Bueno, eu creo que compartimos todos que as cantidades que estamos a falar son quasi obscenas, ¿no? Sobre todo cando vimos que unha parte significativa das caixas pois se financiaron fai moi pouco tempo con fondos públicos. Non aprendemos pouco, porque esta situación pasou fai moi pouco nos Estados Unidos, non? Tamén, e aquí pois realmente aprendemos pouco. Pero creo que o señor Rego intentou desviar a atención, facer culpable esta situación pois ao Partido Popular. Yo creo que aquí hai que decir a realidade, e a realidade é que a responsabilidade desta situación ten 2 niveles. Un, o Consello de Administración, que quen toma a decisión interna dentro da Caixa, e 2, o Banco de España, que é o órgano regulador, o órgano que supervisa e que ten realmente competencias para poder adoptar unha decisión ou permitir unha decisión deste tipo, non? Dito isto, creo que a postura do Partido Popular pois, é moi clara, é uniforme e coherente. O dixo, se di no ámbito estatal, é dicir, unha reforma do Banco de España para que non pasen estas cousas, e 2, no ámbito galego, creo que o presidente Feijóo hoxe mesmo o dixo na roda de prensa despois do Consello, se depender da Xunta de Galicia, isto non se faría así, ni moito menos. É dicir, calquer empregado dunha empresa ten un direito cando abandona esa empresa, pero dai chegar ás cantidades que estamos falando, pois hai un treito moi longo, non? E realmente, esas cantidades que estamos a falar, como xa dixen, son insostibles, sobre todo cando, de algún xeito, os dirixentes que levaron a situación actual
pues ao sistema de caixas, se marchan pois cunhas indemnizacións que todo o mundo entende que nos tempos de hoxe son pouco sostíveis e moi pouco defendibles. Señor Bouza, a súa opinión con respecto a la decisión desta mañana del presidente da Xunta de responsabilizar al Banco de España, entendo que en el Consejo de Administración hai algunos miembros que non estaban al corriente, la propia militante socialista Mar Marcón, ¿no? No estaba al corriente y de hecho entiendo que por eso ha dimitido. Más allá de saber de quién es la responsabilidad, que me imagino que lo sabremos en los próximos días, ¿usted cree que es necesaria una reforma del Banco de España como institución? No, en absoluto, sobre todo para facerlle frente a isto, para outras cousas, e que ao mellor poderíamos falar da necesidade de reformar esa institución de control, que debe ser de control da actividade financiera do Estado español. Eu tuve unha ocasión de asistir a varias comparecencias do gobernador do Banco de España no Senado, e nos daba leccións a todos de ética, de moral, de como tiñamos que facer as cousas, de como había que facer a política económica, a laboral, a social, leccións de todo, pero, por o que se ve, ele non se adicaba ao que tiña encomendado, que era fiscalizar a actividade financeira de bancos e caixas. Por tanto, eu penso que aquí o que fai falta é vontade política, como en tantas outras cousas, de porlle solución a un auténtico despropósito, que é que aqueles que levaron a ruína máis absoluta as dúas caixas galegas ahora se marchen para casa con indemnizacións absolutamente insultantes para o común dos cidadáns, sobre todo para aqueles que están nunha situación de desemprego. E aquí hai dous niveles de responsabilidade. Hai un técnico, fundamentalmente do Banco de España, porque é o supervisor, é o que tiña que controlar, pero hai un político. E Núñez Feijóo non pode botar balóns fora porque ele non é o presidente da Comunidade de Veciños de Montepío, ele é o presidente de Galicia, o presidente da Comunidade Autónoma de Galicia, por lo tanto, ten unha responsabilidade, non pode decir que non sabía nada porque ele estuvo pilotando toda esta fusión durante todo este tempo. Por lo tanto, se ademais quere que haxe esa transparencia, se quere que os cidadáns galegos sepan de quen é a responsabilidade, como se chegou a esta situación, pois efectivamente que acepte esa comisión de investigación, que o BNG xa pediu a principio da semana dirixíndose aos portavoces de todos os grupos, agora o Partido Socialista tamén está nesa línea, a min alégrame, e vamos a decirlle aos galegos a verdade que pasou para que tuveramos dúas caixas, que en principio iba a ser a quinta do conxunto do Estado, e agora a malvendemos a precio de saldo por pouco máis de 180 millóns de euros, que é a súa valoración, e que estes directivos se van a levar nada máis e nada menos que en torno ao 20% da valoración. Unha pregunta rápida para os tres, moi rapidita. Ustedes esperan que estos directivos devuelvan esas indemnizaciones, tal como sugiere e les invita o presidente da Xunta? Bueno, que o presidente da Xunta ten que facer algo máis que invitálos. O que ten que facer é poñer en marcha os mecanismos precisos a nivel institucional para que teñan que devolvelos, polo menos para exixírselos. E o presidente da Xunta non pode botarse de fora disto. O presidente da Xunta é o presidente do goberno de todos os galegos, que ten unha lei que o ampara para facer unha tutela efectiva das decisións das caixas. Esta decisión non se podría haber adotado se o presidente da Xunta non estuvera de acordo con ela, porque ten unha lei que o ampara para iso. Non pode, de alguna maneira, deixar de exercer as súas competencias como presidente, como acaba de facer en esa información. Por tanto, o señor presidente da Xunta de Galicia, o que ten que facer é cumplir con a súa obligación. Eu creo que unha boa forma de facelo é vir explicarnos ao Parlamento na Comisión de Investigación, pois, primeiro, cal é a razón pola que non exercitou as súas competencias, porque non hai solamente as cantidades que afectan... Brevemente, señor Ramón. Sí, remato. As cantidades que afectan as indemnizacións dos directivos que se foron, e que tamén será moi conveniente saber en que condicións veñen os novos fichajes que acaban de traer. É imprescindible saber esa cuestión. Bueno, eu creo que o señor Rego, como parlamentario e político experto e veterano, intenta trasladar a responsabilidade a quen non a ten. Eu creo que dicir aquí que o presidente da Xunta de Galicia é responsable das decisións do Consello de Administración da Caixa e é responsable da inacción do Banco de España, que está dirixido por alguén nomeado polo Partido Socialista, pois eu creo que iso é simplemente intentar confundir a opinión pública. Eu creo que as palabras do presidente de hoxe, despois do Consello da Xunta, deixan a situación, desde o punto de vista político, situado onde ten que estar situado. Por certo, no Consello de Administración hai representantes socialistas, e non representantes, digamos, de segundo orden, senón representantes de moito percorrido político e con cargos institucionais importantes, pois que eles si son coñecedores, ou se non o son, si que habría que empezar a preocuparse, porque unha persona que está no Consello de Administración, si non é coñecedor dunha decisión do Consello de Administración da entidade en cual está, si é para preocuparse, pero si son coñecedores da decisión, e creo que intentar, insisto, trasladar
a responsabilidad deste feito, que todos entendemos como no momento actual moi pouco ético, e dende logo cunhas cantidades obscenas, pois creo que raya prácticamente o Pero usted leu a Lei de Caixas de Galicia? Por suposto, señor. Pois pues leu a Lei de Caixas de Galicia, sabe que o presidente da Xunta de Galicia non pode votar as fora sobre este tema. No, usted sabe, que ten un artículo que lle dá todas as competencias rego, en este tema. Sabe que moitas máis que decisión, o Banco de España. Usted sabe, intenta agora intentar desviar a atención, claro. Porque a responsabilidade é do Consello de Administración, onde hai dirigentes socialistas de alto rango, e o gobernador é do gobernador do Banco de España, está representado que ten ofrente a un cargo político socialista. Claro, eu simplemente lle preguntaría ao señor Román Rodríguez si o proceso de fusión resultara, como en principio o Partido Popular esperaba e o presidente da Xunta, si se atribuirían ustedes alguna responsabilidade ou non. Porque agora, como a cousa saiu un completo desastre, aquí nadie quere asumir a responsabilidade política deste desastre. Pero alguén lle terá que explicar aos galegos como o que iba a ser a quinta caixa do Estado, con 75.000 millóns de euros en activos, con miles de traballadores, centros de oficinas, 3.000 millóns en reservas, eso só ten unha valoración de 180 e pico millóns de euros. E alguén lle terá que explicar porque o presidente fai 15 días decía que se tiñamos unha participación do 15% nese novo banco era un éxito e agora que vamos a ter o 6 ou 7 ou non se sabe xa que é iso? Senta xuntal, non terá que decir. Eu creo que vai haber explicacións sobradas. Pero tarda moito en dala xa, tarda moito. Non se preocupe, señor Mairego, que usted sabe perfectamente que hai unha comparecencia da Consellería de Facenda para o seguinte E cando vai comparecer o presidente? O martes vai a ser. A persona competente neste caso é a Consellería de Facenda. A Consellería de Facenda vai explicar claramente vai explicar a responsabilidade de todas as administracións. Porque aquí parece que nos escoitamos ou que nos incluindo a galega, claro. Esquecemos, perdón, si remato lo mismo, de que isto foi un proceso onde houve moitas entradas, saídas, houve intervención, decretos intervencionistas que cambiaron a regra do xogo por parte do Estado a mitad de proceso. O Partido Popular estaba de acordo, Rajoy estaba de acordo. Votacións a favor e en contra do Partido do Bloque, votacións a favor e en contra do Partido Socialista. A realidad é que neste proceso, que mantivo unha línea coherente para intentar garantizar o sistema financiero galego, foi o Partido Popular. Eu creo que eso, un fracaso total. Eu creo que eso vemos, se vai ver agora e se vai ver como houve quen cambiou o regal de xogo a mitad da partida e se verá o resultado. Señores, les invito a los tres a que probablemente la próxima semana, el próximo jueves, estemos aquí otra vez debatiendo de lo mismo y probablemente varios jueves más porque el tema evidentemente es muy complejo y da para mucho. Vamos, si les parece, vamos a conocer la opinión de los espectadores. Marcos, ¿cuáles son esas preguntas que llegan? Pues el primer correo que hemos seleccionado esta semana nos habla de las dimisiones del caso campeón del popular Pablo Cobian y del nacionalista Fernando Blanco. Uno de nuestros espectadores, Guillermo Barros, no entiende el porqué de estas dimisiones, si de verdad se consideran inocentes, si tienen la conciencia tranquila, ¿por qué han tenido que dimitir? Señor Bouza, le cedo la palabra para responder a esa pregunta. Bueno, pues yo pienso que nos valoramos muy favorablemente esta actitud de donoso compañero Fernando Blanco. Efectivamente, eu considero, así o consideramos tamén no BNG, que non tiña por qué, pero sí que é un paso ao frente que demostra a súa ética e a súa coherencia e o seu compromiso. Non tiña por qué porque nin está acusado por un xulgado, nin está imputado, e simplemente aparece supostamente nun sumario que se filtra a un determinado medio xornalístico. Por lo tanto, non tiña por qué, é certo, porque non hai unha imputación firme, pero sí que valoramos positivamente o seu xesto e demostra a súa coherencia e a súa ética. Señor Rodríguez. Bueno, en parte comparto as palabras anteriores. Creo que tanto o señor Cobian como o señor Branco, neste caso do Bloque Nacionalista, pois, por unha decisión humana que ten un trasfondo político e ético importante, pois deciden apartarse da vida política e deciden defender a súa inocencia, digamos, completamente libre de ataduras políticas ou de malentendidos políticos para non dañar nin a súa formación política nin para xenerar desprestixo na clase política. Outro citado neste sumario, pois decideu un camiño contrario, se verá a donde nos levan ambos camiños, pero en todo caso creo que neste senso hai que suriñar, pois digamos, o paso adiante no favor, digamos, da transparencia política que deron tanto o señor Cobian como o señor Branco, e partindo da base de que temos, digamos, unha fonda confianza e queremos na presunción de inocencia para todo o mundo. Ora ben, tamén entendemos que hai xestos que honran a quen os toma e hai outros xestos pois, que quizás co tempo pois, se volverán en contra.
Bueno, eu sobre ese tema respecto ás posicións personales de cada quen, cando unha persoa está suxeta a unha situación destas que é logo lamentable, pois eu respecto a posición personal de cada quen, dá a sensación que todo isto que aparece de momento é a filtración de un sumario que está declarado secreto, que non se levantou o secreto do sumario para nada. E o que apareceu é unha filtración que pode ser verdade ou non, mesmo a filtración, o que aparece na filtración, por tanto, nada que dicir, o que se teño que dicir polo que respecta ao ministro Pepe Blanco, que, baixo o meu punto de vista, é un currante da política sobre o que eu apostaría todo. Teño absolutamente claro. Usted, como o señor Bono, pone as manos ao fogo. E poña a mão onde xa que poñela. Por o señor Blanco, onde xa que poñela, porque me parece que é un currante da política que me dá a sensación que a súa trayectoria no tocante a currente moi parecida á miña do que algún outra xente que ten no noso país e que toda a súa vida leva traballando pola política e polo seu país e pola súa provincia, e polo tanto eu pareceme que sería tremendo que por un feito deste tuvera que dimitir. Me parece hasta verdadeiramente absurdo que alguén poida ter no seu machín esa posibilidade. Máxime cando algúns poñen en valor algunhas dimisións, aparto de aquí a do señor Blanco, do señor Blanco, do diputado do BNG, pero cando o Partido Popular pon en valor que é un ejercicio de transparencia e todo eso a do seu diputado, hai que recordar que hai imputados, neste caso, que non presentaron a dimisión. Imputados. Bueno, seguiremos hablando seguramente del tema las próximas semanas también. Probablemente, sea la manera más directa de promover la fusión de servicios municipales. La Xunta ha decidido esta misma mañana en el Consejo de la Xunta que las administraciones locales que compartan servicios con sus municipios vecinos y que además entreguen sus cuentas a tiempo son los que recibirán las ayudas. Estos son los datos. En la reunión del Consejo de la Xunta que tuvo lugar esta mañana se aprobaron las medidas que Feijóo ya había adelantado el pasado lunes en el desayuno informativo de Europa Press. Se trata de fomentar y de incentivar a xestión responsable dos concellos galegos. Y es preciso distinguir entre los concellos que son más diligentes cumpliendo a sus obrigas que los concellos que no lo son. El decreto aprobado hoy sobre las ayudas a los ayuntamientos para el próximo año tiene dos premisas. Primará en la concesión de subvenciones a los que se fusionen para prestar servicios y penalizará a aquellos que no paguen en dos meses a sus proveedores. Es decir, íbamos a incentivar también los concellos que son transparentes, pero los concellos que cumplen con los proveedores. Si un concello no paga en plazos, los proveedores, a Xunta retendrá las cantidades que ainda no estén desembolsadas de esa ayuda o de esa subvención. El presidente, además, explicó que también la Xunta ayudará a que se cumplan estas premisas reduciendo la burocracia y mejorando la liquidez, porque los ayuntamientos no tendrán que efectuar los pagos antes de recibir la ayuda. Lo que sí deberán hacer para percibir la subvención es rendir cuentas al Consejo de Contas anualmente. Pensamos que esta es la vía do futuro y vamos a seguir profundizando en esa vía no que queda de legislatura. Probablemente deberíamos haber empezado antes sobre las infraestructuras locales. Hoy evitaríamos bastantes duplicidades de determinadas infraestructuras. Feijóo señaló que no quiere repetir la injusticia llevada a cabo por el Gobierno central, en donde miden a todas las autonomías con la misma vara, independientemente de la cuenta de resultados. Por ello es que premiará a los ayuntamientos que gestionen los servicios de forma más transparente, más responsable y de modo más eficiente. Señor Bouzas, se evita por ahora, al parecer, el debate sobre la fusión de municipios y se habla solamente de fusión de servicios. ¿El Bloque Nacionalista Galego cómo percibe estas medidas tomadas esta mañana? Bueno, nos pensamos que o debate sobre a fusión dos concellos ainda estaba moi verde, ainda había moito que debatir e moito que falar. Nos, en principio, estas medidas non as vemos mal, sempre o defendemos que unha solución o de mancomunar servicios, non ten sentido que concellos de 1.000, 2.000 habitantes teñan determinados servicios de xeito individualizado e non sexan capaces de compartilos, que iso pues, claramente beneficia unha reducción de coste e unha maior eficacia e eficiencia. Tamén pensamos que efectivamente os concellos
concellos deben rendir contas, e, polo tanto, eso debes ter en conta. En canto aos prevedores, tamén nada que obxetar, únicamente pedirle a Xunta que les que tamén cumplan, porque dudo moito que a Xunta de Galicia este pagando neste momento en 60 días, polo tanto, non debamos pedir aos pequenos concellos o que non cumple a Administración. Nos, ademais, para mellorar a financiación local, temos outra medida que temos defendido de xeito claro e rotundo, como é a supresión das diputacións. Bueno, aquí parece que agora o Partido Popular tamén aposta máis por mancomunar servicios que non por darlle contido ás diputacións, co cual nos alegra, porque eso nos vimos defendendo dende fai moito tempo. E tamén valoro positivamente esa reflexión que fai o señor Feijóo, de que quizá isto o tiñamos que haber feito antes, pero eu quero recordarlle ao señor Feijóo que ele non acaba de chegar á política, ele leva moitos anos en política, foi vicepresidente dun goberno que encheu Galicia enteira, Galicia rural, de casas de cultura, de pabellóns de deportes, de infraestructuras que non se utilizan o máis mínimo, que ten un custo altísimo de mantemento, e, polo tanto, algunha responsabilidade terá ele, terá o Partido Popular nesta política. Se ahora pues, lanza isto e o coloca no debate, pues, pareceme ben, dentro do Bloque Nacionalista Galego, a falta da concreción, nos parece en medidas que poden ser acertadas, que poden ser asumibles por calquera concello, se sean gobernados por Benegao ou por calquera outra forza política. ¿Su partido, señor Rego, comparte estas medidas? Bueno, a filosofía xeral pues, é fácil de compartila. Outra cousa é que a mí me dá moito medo este tipo de mesías que están dispostos a decidir quen é bon e quen é mal, ou quen se porta ben e quen se porta mal, e en función deso castigar ou non castigar. E isto no señor Núñez Feijóo me dá moito medo, porque apunta moito á discrecionalidade. A maioría das cousas que o señor Feijóo dixo aí agora mismo necesitan unha lei, necesitan de alguna maneira cobertura legal, que hoxendía non hai. Porque neste país, a pesar de que o señor Núñez Feijóo parece que se olvidou, existe a autonomía local e existe a autonomía dos concellos. E son eles os que teñen capacidade para decir se se asocian en determinados servicios ou non. E por eso, porque se asocian ou non, non poden ser castigados pola Administración autonómica. O señor Núñez Feijóo vai a seguir sendo presidente da Xunta de Galicia dos concellos que se asocien e dos que decidan non asociarse. E non pode castigar a unhos por facer unha cousa ou outra distinta. Salvo que teña unha cobertura legal. Se aproba unha lei no Parlamento e, en función deso, pois poderá facelo ou non. Logo, despois, hai unha cuestión que a mí isto me cheira moito á discrecionalidade. Porque se se quer falar en serio da mancomunidade de concellos e incluso da fusión de concellos, pois temos que abordarlo en serio, hai que falalo. E hai que falarlo en torno á modificación da lei da Administración Local de Galicia. E a partir de aí é onde se pode dicir, bueno, que servicios se van a fusionar, porque o modelo... Pero al parecer lo que se está aplazando precisamente claro, es ese debate, modelo, ¿no? O modelo das mancomunidades non é do señor Feijóo, en Galicia é do señor Fraga Iribarne, que por certo cosechou un fracaso estrepitoso. Eu, na Mariña de Lugo... As comarcas, querrás dicir... No. As comarcas foi despois. O das mancomunidades impulsou-nas o Partido Popular dende Galicia, en gran medida. E puxo-se, unha das primeiras que se puxo foi a da Mariña Luguesa. Bueno, se impulsou con boa intención e ten unha cantidad de maquinaria considerable e tal. Por certo, toda tirada a maioría en almacés por ali, porque se desmantelou a mancomunidade, a maquinaria quedou tirada e está todo abandonado. Bueno, que ocorre? Que se todo isto non se lle dá unha cobertura legal e non se articula de algún xeito en torno, ou as comarcas eran pensadas para iso, o modelo comarcal fracasou absolutamente. Bueno, pois eu pareceme que o que sirve o modelo comarcal que se diseñou no seu día, seguramente que nos pode seguir servir como punto de partida, como para o gran debate que debe haber para a agrupación de concellos. Eu penso que o modelo comarcal do conselleiro do Siteu Rodríguez, conselleiro de Fraga Iribarne, ese modelo comarcal, seguramente, que se temos vontade todos, eu pareceme que hai xa un clima de opinión bastante favorable en torno a ese tema, igual nos dá un punto de partida importante para a necesaria regulación do mapa municipal en Galicia. Todas estas cuestións, eu pareceme que poden ter máis ou menos boa intención, pero me sona moito a aplicar criterios de discrecionalidade e, sobre todo, o presidente da Xunta, pois vai dicir, tú eres bueno, tú eres malo, e iso decido eu. Outra cousa distinta é aqueles concellos que non cumplan coa súa obligación de trasladar ao Consello de Contas a fiscalización das súas contas. Esa é outra cousa. Pero para iso hai unha lei xa, Para o que propón o señor Núñez Feijóo, hai que facer outra. Non se pode actuar con discrecionalidade e, sobre todo, interferir na autonomía local, que o señor Núñez Feijóo, ainda que lle pareza increíble, no noso país hai división de poderes, hai diversas administracións públicas e todas teñen o seu ámbito competencial. Señor. Home, eu creo que estas medidas propostas, creo que moi acertadamente por o presidente Feijóo, hai que enmarcadas nun cambio de cultura política moi necesario para este país, non? Se dicía aquí que temos un territorio moi disperso, cheo de infraestructuras, de servicios, e é certo. E en moitas ocasións as propias administracións pois, fan
hay servicios duplicados, hay infraestructuras con poco uso, etcétera, etcétera. Yo creo que ahí somos todos responsables, ¿no? Non creo que se poida focalizar nunha forza política, senón que no conxunto da sociedade, en certa medida, somos así. E se isto, digamos, nunha situación de conxuntura económica favorable, éramos quen de mantero, pois agora hai que racionalizar, porque non nos queda outro remedio. Non? Pero dito isto, e dito esta necesidade desta cultura, desta nova cultura política, bueno, eu non comparto co señor Rego, o, digamos, que califique isto de unha medida discrecional, porque hai un parámetro que é o parámetro principal, é dicir que, digamos, os concellos presenten as súas contas ao órgano fiscalizador, que en realmente, o Consello de Contas, que quen realmente pois fiscaliza e controla as contas dos entes locales. Non? Despois de tamén isto, todo o que vaya encaminhado a generar sinerxias na prestación dos servicios, reducindo costes, aumentando as prestacións, etcétera, etcétera, é dicir, logrando unha fusión de facto dos servicios públicos, pois é moi positivo para o país, porque a vez que conseguimos aforrar recursos, seguramente seremos capaces de dar unha mellor cobertura aos cidadáns. Non? E tamén, só unha precisión, sin ánimo de polemizar, ni moito menos, as mancomunidades non as inventou o señor Fraga, é dicir, as mancomunidades existen no Estado español onde fai moitísimos anos, eu quero falar de memoria, pero en Galicia debemos ter 50 e pico mancomunidades, algunas das cuales funcionan moi ben, e outras funcionan regular, e outras funcionan mal, porque, en certa medida, quizás pequen nun excesivo voluntarismo na gestión dos servicios públicos. Non? Pero temos que tamén, dentro dese escenario dunha nova cultura política, ser quenes de entender que as administracións deben orientar a súa liña de acción cara a mancomunar servicios, cara a reducir costes, cara a prestar máis servicios, e unha fusión integral de concellos. Ahora mesmo, poñer encima da mesa pois é moi arriscado. Non pensamos que quizás non este feita esa cultura política necesaria. Cando se ven é certo que hai unha diagnose sobre este asunto que prácticamente todo o mundo concorda desde o punto de vista político, académico, social, que é necesario pois reorganizar o mapa municipal. Sin embargo, a discrepancia e os problemas xurden cando dicimos o como, non? Cando aplicamos a receta. Non? Eu creo que aí, en ese sentido, e xa remato, creo que todo o que sea ir xenerando unha nova cultura política na cual sexamos capaces de separar o que é o identitario, o político, o social, que cada un é do seu concello e o defende, do que é a prestación do servicio público, do que é a xestión pública, pois iremos ben encaminhados, e seguramente se somos quen de facer esas cuestións dun xeito paulatino, non teremos que chegar a medidas drásticas, como se están tomando pois, en países como Grecia ou Italia, onde por decreto se suprimen concellos pequenos. Non? E iso realmente pois, sí que sería pois, un grave risco para o país. Sería un problema en España, efectivamente, e sobre todo en Galicia. Vamos, si les parece, con la siguiente pregunta seleccionada. Adelante, Marcos. Vamos pues con la segunda pregunta de hoy. Otro de nuestros espectadores, que no indica su nombre, se muestra sorprendido por la instalación en España de una base antimisiles de la OTAN. Habla de una supuesta paradoja si comparamos la llegada de Zapatero a la Moncloa retirando nuestras tropas de Irak con su salida del gobierno instalando tropas estadounidenses en territorio español. Pues bien, este espectador quiere conocer su opinión. ¿Estamos de verdad ante una contradicción ideológica o se trata de dos casos que no son en absoluto comparables? También quiere saber qué le parece en general la instalación de la base de misiles. ¿Será positiva para España? Bueno, un bandazo máis de Zapatero, quizás xa asistamos ao último. Isto foi plantexado alá pro ano 2001, máis ou menos, por Aznar. O PSOE estaba absolutamente en contra, e o señor Zapatero tamén. Sin embargo, agora se acolle con gran entusiasmo. Un bandazo máis que o BNG non comparte, suporá seguramente máis gasto militar, que nos creemos que é dese gasto que sí que se pode reducir e destinar a manter o benestar e o estado do benestar dentro do Estado español. Por tanto, eu non creo e o califico así, de un bandazo máis do señor Zapatero, que espero que sexa o último dos moitos que tuvo ao longo desta legislatura. No creo usted que un tema como este debería haber sido consultado en el Congreso? Bueno, pues efectivamente isto se fai así ca legislatura xa nos últimos suspiros, como se fixo da reforma da Constitución, o sea, debates importantes, debates trascendentais, pois de algún xeito se intentan dar sin que haxa posibilidade dese debate real na sociedade e entre os grupos políticos e demais. Eu penso que isto o que demostra é que o Partido Socialista e o señor Zapatero están absolutamente á deriva, que abandonaron totalmente a súa línea ideológica e que neste momento están absolutamente perdidos e sin proxecto político. Señor Rego, la señora Chacón, la ministra de Defensa, hoy justificaba esta decisión por el impacto económico que va a tener esto en la Bahía de Cádiz. ¿Es esa la única motivación?
Bueno, eu parece-me, en primeiro lugar, quería dicir que non é comparable o sacar as tropas de Irá con esta decisión. Comparar isto pois é prácticamente, non sei, como xuntar o azúcar co sal, e non parece que iso teña moito sentido. O que sí, eu entendo que é unha medida que é positiva para España, entre outras razóns, porque se trata de prepararnos e dotarnos de medios para a paz, e parece-me que iso é moi importante. E logo despois hai unha cuestión que baixo un poquito esta boca menor. En términos económicos, a España non lleve mal. É unha parte de España que o necesita, como todas as demais, pero que o necesita. E logo despois, eu creo que en este sentido non se trata de que de tropas de Estados Unidos, non. Trátase da comunidade internacional. E, polo tanto, onde estamos metidos e da que formamos parte. Entendo que los 1000 soldados son americanos, non? Los que estarán na base... Habrá americanos e habrá de todo. De todo, porque quien va a estar ahí, imagíneme que será OTAN, y por lo tanto, imagíneme que habrá de todo. Pero en cualquier caso, yo no lleve a eso ningún tipo de dificultad, e máis, imagíneme que no Congreso debatiráse, porque ya hay fuerzas políticas que lo pidieron, imagíneme que a Diputación Permanente do Congreso debatirán, y yo imagíneme que el presidente do Gobierno de España no adoptaría esta decisión si no se opera que vaya a tener un altísimo respaldo parlamentario. Cuando digo altísimo, la inmensa mayoría de los diputados y diputadas de la Cámara. El Partido Popular ha reconocido que ha dado el apoyo para esta decisión, ¿no? Home, eu recoñezco publicamente que deste asunto teño pouco coñecemento máis alargo que dos titulares de prensa, non? Pero eu sí me gustaría, ao fío que se está vendo nas cámaras, que aí está a bandeira de España, a bandeira da OTAN e a bandeira dos Estados Unidos. Co cual esa política de xestos de incoherencia que fixo o Partido Socialista agada, non? De xestos ideolóxicos, de non levantarse cando pasa a bandeira dun país americano, ao final, pois acabamos en isto, non? Realmente, comparto o que se dixo antes, é un bandazo político, é un desnorte, e é unha incoherencia, é dicir, porque, e que, por certo, neste campo, pois o Partido Socialista non o ten demostrado, non? Eu non son novo, pero lembro-me cando foi o referendo da OTAN, pois de pasar dunhas posicións anti-OTAN absolutas, é dicir, de entrada, sí. Non? Pero o Partido Popular vai apoiar, sí ou non? Non, pero eu estou explicando a miña postura. Nós temos unha liña de coherencia respecto a esta cuestión. Que, ou seja, van a apoiar? Non, eu estou considera dicindo, non bon para no, España? Eu estou dicindo que nós temos unha liña de coherencia respecto a este asunto, que seguramente ustedes non a teñen, porque cando están na oposición se comportan dun xeito moi alegre respecto a cuestións moi serias de política exterior, e cando están no goberno, pois realmente entran nunha contradición absoluta. Unha guerra dirá onde había armas de destrucción masiva que non atopou naide, claro. E me gustaría saber, señor Ismael Rego, que diría vostede se en vez de ser na Bahía de Cádiz fose, pois, non sei, na Ría de Pontevedra ou no Cabo Miñor? Me gustaría saber que dirían vostedes, en este caso, que dirían vostedes ao señor Feijóo. Si me permite, solo dous segundos, eu non podo compartir co señor Ismael Rego que diga que nos estamos dotando de medios para a paz incrementando a presencia de portaavións, misiles en rota. No BNG eses medios non os consideramos moi pacíficos, sino todo ao contrario, generadores de guerra, generadores de mortes, e, polo tanto, esa afirmación non a podo compartir. Señor Rego. Bueno, non temos por compartir todos todo, pero parece-me que a prevención parece-me que é importante, e hoxe en día todos esos medios están facendo grandes aportacións á paz no mundo, e a veces para que poida chegar a paz e para que poida chegar a libertad en moitos ciudadanos, pois desgraciadamente hai que utilizar ese tipo de medios. Se dicía Maquiavelo. Que llevamos a facer? Se dicía Maquiavelo. Bueno, en el discurso del presidente del gobierno, de Rodríguez Zapatero, sí hablaba de un núcleo antimisil de carácter defensivo, ¿no? Bien, la batalla, y hablamos agora de otra batalla sin armas y sin misiles, la batalla por el control de la energía eólica está abierta entre el ministro Sebastián y el consejero de Industria Javier Guerra. En San Caetano, sin embargo, confían en que si Mariano Rajoy gana las elecciones, el decreto de Sebastián lo eche para atrás. Estos son los detalles del tema. El Gobierno central pretende cambiar por completo las reglas de juego del sector eólico, con un decreto que, de salir adelante, pondría en entredicho la rentabilidad del concurso gallego aprobado en diciembre de 2010. El nuevo decreto elimina gran parte de las ayudas públicas para los parques de molinos de menos de 50 megavatios que adjudica la Xunta mediante concurso público. Hasta ahora, este tipo de instalaciones tenían primada toda su producción, pero si se aprueba el nuevo decreto, a partir de 2013 solo se primarían las primeras 1.500 horas de viento. Una reducción en las primas que, según el consejero de Economía gallego, no hace más que penar la eficacia de los parques gallegos, que recogen una media de más de 2.500 horas de viento anuales.
Aquí en Galicia, para que se hagan unha idea, o término medio de un parque eólico son 2.500, incluso máis, horas de vento, por lo tanto, solo se pagan as 1.500 primeiras horas, por lo tanto, se beneficia a ineficacia. Pero las grandes industrias tienen otra opción. Pueden abandonar el concurso público de la Xunta y optar por instalar parques de más de 50 megavatios. Tradicionalmente, esta era una opción poco escogida, porque este tipo de instalaciones no estaban primadas. Pero el nuevo decreto inauguraría una nueva línea de primas para este tipo de parques, mejorando las expectativas de las empresas que decidieran abandonar el concurso gallego. Pero la Xunta ha anunciado que intentará torpedear cualquier intento de saltarse a las comunidades y las empresas saben que tiene medios para hacerlo. De la Administración Autonómica dependen los permisos urbanísticos y medioambientales. Por último, no debemos olvidar el componente político del asunto y es que Javier Guerra no entiende la necesidad de tramitar este decreto por la vía urgente, a no ser que tenga algo que ver con la cercanía de las elecciones. Por lo pronto le pedirá a Rajoy que elimine el decreto si llega a la presidencia. Bueno, yo les pediría a ver si nos pueden contestar a esa pregunta. ¿Por qué Miguel Sebastián, el ministro de Industria, lleva con una legislatura ya casi prácticamente agotada este cambio de panorama? Señor Bouzas. Bueno, pues este otro dos ministros, muy acostumbrado a este tipo de tramitacións e a este tipo de medidas absolutamente desproporcionadas, que é un interés do Ministerio ao longo da legislatura meterlle mao a este asunto e sacarlle competencias ás comunidades autónomos en todo o que ten que ver con a autorización de parques eólicos, parques fotovoltaicos, e incluso en algún momento da legislatura se falaba tamén dos parques eólicos situados no mar. Por lo tanto, dentro do BNG estamos absolutamente en contra desta medida, nos consideramos e somos firmes defensores das competencias que ten as comunidades autónomas neste asunto e vemos incluso no trasfondo pois a continuación dunha estrategia que empezou ca reducción das primas a fotovoltaica e continua agora ca eólica por a presión das grandes empresas enerxéticas que ten outro tipo de intereses, fundamentalmente ten o interés de facer valer como fonte de enerxía primordial do mix enerxético que se ten que diseñar para o Estado español a enerxía nuclear, feito que nós tampouco compartimos. Por tanto, a posición do BNG é de absolutamente un rexeitamento total a este decreto e esperamos que esa petición ao señor Rajoy que fai o Partido Popular de que se chegue a gobernar o derogue, pois sea confirmado ese compromiso polo señor Rajoy, porque hasta ahora non escoitamos ningún compromiso que teña que ver con Galiza nin con o resto do Estado. Señor Rego, ¿por qué el señor Sebastián ya en los últimos días de la legislatura toma estas medidas? Eu penso que en Galicia, desgraciadamente, a pregunta non é esa. A pregunta en Galicia é por que a día de hoxe non temos instalados pues, os parques eólicos que tiñamos que ter instalados xa. Porque dous anos despois non instalamos ningún durante este tempo de presidencia do señor Feijó e nada menos que do señor Guerra. O señor Guerra, en vez de estar hoxe aí falando do señor Sebastián, que tiña que estar levando o registro da Xunta e a súa dimisión. Por que? Porque ele paralizou un plan eólico que lle quedou listo e preparado, que cumpría coa legalidade, como demostrou o Tribunal Superior de Justicia de Galicia, e o paralizou retrasando a implantación de parques eólicos en Galicia dous anos. Se non paralizara e non retrasara, hoxe os galegos non teríamos ese problema, porque teríamos os parques en marcha e construíndose. O Conselleiro Blanco e o Goberno presidido por Emilio Pérez Touriño deixaron aprobado un decreto eólico para poñer en marcha os parques eólicos en Galicia. E estes señores chegaron á Xunta e o tiraron para atrás, porque dicían que diz que era ilegal. Cuestión que desmenteu con rotundidade o Tribunal Superior de Justicia de Galicia. O que ocurre é que polo camiño perdemos dous anos e agora nos atopamos con este problema. E este problema, eu creo que deriva máis ben dunha reorientación da producción de enerxías limpas no noso país, de tipo de enerxías, que estaban fortemente primadas, pero temos que dicirlle que esa prima a estamos pagando os ciudadanos no recibo da luz. E unha de dúas. Ou seguimos subindo o recibo da luz, ou hai que reorientar seguramente a producción enerxética do noso país de algún xeito, e a mellor as primas van a ter que ser menores. Por que? Porque non queremos que suba o recibo da luz, e a veces con razón na situación na que estamos. E, polo tanto, este tipo de primas, tanto as eólicas como as fotovoltaicas como as outras, estamos pagándoas a través do recibo da luz todos os ciudadanos, non podemos equivocar, que é así. Bueno, pois imagínme o que pretenderá é equilibrar un pouco esa situación. Eu aquí volvo ao anterior, moito me temo que o actual goberno de España, na situación na que estamos, con un goberno non está ainda en funcións, pero prácticamente en funcións, á porta dunhas eleccións xerais,
non vai adotar unha decisión en esta materia se non ten un alto respaldo parlamentario. Por exemplo, se non ten o apoio do principal partido da oposición. Por eso o señor Rajoy tarda tanto seguramente en pronunciarse, pero acabará pronunciándose casi que seguro. Señor Rodríguez. Bueno, a mí me sorprenden as palabras do señor Imel Rego, ¿no? Me sorprenden por dous motivos, ¿no? Un, por o motivo, digamos, do ámbito estatal. É pouco justificable, pois, co señor Sebastián presente en tempo de descuento, pois un decreto como este, que aparte de ter unha intromisión competencial no ámbito propio das comunidades autónomas, no caso concreto de Galicia, se está pensado exclusivamente, ou se está pensado, se é consciente de que pode significar pois, un freno, quizás para o proxecto industrial de futuro máis importante que ten Galicia, que está vencido ao plan eólico... Que le haya parado pois, sería, dos anos. Pois, tan importante para, que le haya parado dos anos. Sería para meter unha cárcel ao señor ministro, non? Prácticamente, no, porque o dano que faría sería tremendo. Se o fai consciente, sería un dano tremendo. Non? Dito isto, eu creo que hai que falar un pouco do que dixo aquí o señor Rego, que tamén outra vez me volva a sorprender, non? Fala de que existe un decreto ou que se cabía, digamos, un concurso eólico. Eu lembro, ao final, tamén do mandato do bipartito, como o Partido Socialista se perexaba prácticamente co bloque nacionalista. Pero estaba aprobado o decreto ou non? No, o goberno aprobou o decreto ou non? Ustedes fixeron unha imaxe pois, de unidade tremenda. Non, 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 a súa opinión, pero o decreto estaba aprobado, cando ustedes chegaron. Que o derogaron vostedes. Pero vostedes, eu sei que non gusta escoitar... Pero derogaron ustedes o proxecto ou non? Pero nós derogamos posteriormente. Se o derogaron, estaba aprobado. Posteriormente, por moito que vostede intente arrimar a asco a súa sardinha, vostede sabe que o Tribunal de Superior de Xuxa de Galicia ratificou prácticamente a derogación do propio decreto. Que non, que o declarou legal. Ese lío que vostede montado no seu momento realmente ao final acabou como acabou. E mire, agora hai unha diferencia moi grande respecto ao que vostedes plantexaron. Ora, hai unha lei... Sí, que os plazos tenen dos anos parados. Ahora hai un concurso, hai máis de 2.300 megavatios adjudicados, hai proxectos industriais para poder en marcha no noso país, pois actividades industriales importantes, sempre importantes, pero agora máis que nunca por a súa capacidade de creación de emprego, e hai un canon que se cobra aos concellos para poder, digamos, facer obras ambientales como compensación por a ubicación de esos... Cando van facer iso que levan tres cuartas partes da legislatura? A partir de aí, vostede e o decreto do señor Sebastián, o que dá a sensación é que as grandes empresas, porque realmente aquí se está primando os parques de máis de 50 megavatios, é dicir, aqueles que por a súa dimensión e por o seu investimento só poden ser acometidos por grandes empresas, realmente están xerando unha enorme inseguridade xurídica e financeira naquelas empresas. Que, por certo, no decreto ou no reparto que fixo o Partido Popular hai un reparto amplísimo de moitas pequenas empresas, e empresas tamén grandes, pero porcentualmente están moi equilibradas en ambos sensos, pois hai unha inseguridade xurídica e financiera importantísima que pon en risco todo o enorme proxecto e a enorme oportunidade que para o noso país ten impulsar este proxecto. Le ruego que termine, señor Rodríguez, porque nos queda todavía programa. Vamos con la última pregunta del espectador. Marcos, por favor. Bueno, pues llegamos ya a la última pregunta de nuestros espectadores por hoy, pero antes déjenme recordarle a los espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico que aparece en pantalla, galiciaopina@populartv.net. Y dicho esto, pasamos pues a la última pregunta de Lucía Bugarín, que hace referencia al movimiento estadounidense Occupy Wall Street, tan parecido al 15M español. Pues bien, esta espectadora quiere saber qué ha sido de los indignados españoles, si el movimiento sigue vivo y si podemos esperar que tenga incidencia en las próximas elecciones. Señor Rego, bueno, ¿sigue vivo el 15M? ¿Sigue vivo en Galicia el 15M? Bueno, yo creo que sí, por lo menos el espíritu del 15M me gustaría que siguiera vivo, y que sobre todo las fuerzas políticas estuviéramos presentes, porque fue un movimiento que muy interesante, que fue creativo, que abrió espacios de oportunidad, que deu un toque de atención ao funcionamento das forzas políticas, e eu pareceme que será moi bon que todos tomemos nota dese movimento e das súas reivindicacións, porque hai reivindicacións moi positivas e que teñen que ver co acercamento das institucións e da política aos cidadanos, que deberíamos tomar en cuenta, entre outras cousas, para que cambiara un pouco a opinión que eses cidadanos teñen sobre a política e sobre os políticos. Señor Rodríguez, bueno, usted cree que va a tener incidencia el 20M? Quen o sabe, é dicir, se tuéramos as claves do que pode incidir ou non nun resultado electoral, pois realmente teríamos moita sorte os políticos, non? O que sí é certo que foi un movimento ambivalente, é dicir, así como tivo, pois, foi un toque de reflexión, quizás interesante para a clase política, para enxerar para a clase política, tamén tivo aspectos quizás pois, menos atractivos, non? Eu creo que, en certa medida, cando nos pasamos
en certas cuestións, e a mellor tamén non teña que ver co espírito inicial, pero cando nos pasamos certas cuestións, e estou recordando pois, o bochorno que houve en Barcelona, cando tiveron cos diputados da Generalitat pois, tomar posesión, pois creo que aí tamén, en certa medida, esa boa prensa que tiña este movimento, pois se desvaneceu. Non? Co cal, eu creo que aí é unha cuestión ambivalente, é dicir, unha cousa son certos plantexamentos que podemos estar todos máis ou menos de acordo, e outra cousa pois, é saber que onde acaba o meu direito empeza o do meu vecino. Non? Respecto a certos mensaxes que lanzan e certas ideas que nos fan, que digo, que insisto, que nos fan e nos fixeron reflexionar, creo que a todos os que estamos en esta noble tarefa da vida política, creo que o que sí é sintomático é que hai unha xeración, porque fundamentalmente no movemento xoven, non? Que hai unha xeración que reclama cambios. E esos cambios van en todo o xeiro, no eido político, no eido financeiro, no eido laboral, e creo que un país, España, con 5 millóns de parados, que as dificultades que ten, etc., pois que xurda un movimento como este é absolutamente lógico, porque en certa medida o que non era tan lógico é que estemos pois con situación no que estamos, non pase nada do punto de vista social, non existan chispas sociales aletargados que nos fagan despertar. Non? Señor Bouza, a súa valoración sobre isto? Bueno, penso que o movimento 15M foi moi interesante, tuvo cousas positivas, outras evidentemente non tanto. Habla usted ya en pasado. No, sigue vivo sobre todo o espírito e sobre todo algúns dos mensaxes. Eu penso que hai determinadas forzas políticas que procuramos recoller eses mensaxes e ese espírito. Eu que lle quero trasladar a este movimento de cara ao 20 de novembro, un pouco contestando a pregunta de se tirá incidencia ou non, que non vale con estar indignados, que hai que participar activamente, eu convido a esa participación na vida pública, na vida política. A mellor maneira de cambiar as cousas é participando desde dentro, e, polo tanto, eu convido a todo ese movimento a que non se queden na indignación, sino que den un paso ao frente, que escrutinen as distintas alternativas políticas, porque seguro que van a encontrar forzas políticas que moitas das súas reivindicacións as vimos defendendo dende fai moitos anos nas distintas institucións onde temos presencia. Muy bien, pues nos queda poco tiempo, señores. Les invito a que nos sigan en nuestra sección La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido esta semana en las calles de Galicia. Si un político gestiona mal los fondos públicos, es previsible que pierda su cargo en las siguientes elecciones, castigado por el voto popular. Pero este castigo no parece suficiente para los gestores que oculten gastos, que aprueben inversiones no contabilizadas. Por eso la Xunta reclama una reforma legislativa que incorpore sanciones administrativas o incluso penales. Una reforma que al parecer sería bastante bien vista por los ciudadanos. Estoy de acuerdo totalmente. Que gaste más de la cuenta o lo gaste mal, tiene que responder, igual que todo ciudadano. Si ti no fas ben o teu traballo, te botan a calle. Un político ten manga ancha, o sea, que estaría de acordo en eso, sí. Sí, porque, a ver, son os nosos representantes, os escollemos, e se o fan mal, pois, alguna responsabilidade teñen que ter a parte de perder as eleccións. Se tiran cos cartos pola borda, eu creo que debían de teñer responsabilidades. Que ser dinero da gente que trabaja e cotiza. Que non son os políticos, empresarios, e logo que escoitas das caixas que se jubilan con as millonadas cando os aportamos todos os españolitos, os galleguitos e todo o máis. Como todo hijo de vecino, claro. Es que si no, vamos, parecen señores feudales, ¿no? Eso sí, hay quien pide precaución, no vayamos a confundir una mala gestión con una que simplemente es diferente a la estándar. Es un discurso también muy sesgado porque tienen que responder si no se gestionan los fondos como un determinado sector de la política quiere decir. O que se llama derrochar, normalmente yo consideraba investir. E ti non podes penar a ninguén por ter unha visión de economía e de investimento distinta dos outros. Pero de todas formas, el sentimiento general es que los políticos deberían responder más duramente de sus actos. Bueno, ese joven promete, ¿no? Me parece. señor Rego, empezamos por usted. ¿Es posible que lleguemos a esta reforma legislativa, es decir, que los políticos tengan que ya no solamente rendir cuenta ante las urnas, sino que también tengan que rendir cuentas
judicialmente? Eu penso que sobre todo nos casos de do que hai que chamarlle corrupción, por exemplo, nos casos urbanísticos, non pode ser que un alcalde fai unha auténtica tropelía urbanística, destroza un concello e logo despois se vaya para a casa e prácticamente non lle pase nada. Aínda que os cidadanos pois non gana as eleccións ou non, ten que ter unha responsabilidade sobre todas as súas costas. Eu penso que outra cousa distinta é todo isto que se está dicindo é que gasta máis do que había presupuestado. Claro, ese gasto hai que ver moi ben para que é. Porque iso todo se suele atribuir ao despilfarro. Claro, gastar máis do que había presupuestado, por exemplo, en gasto farmacéutico, en contratar profesores, en gasto sanitario, pois, bueno, iso non é despilfarrar. Iso, ao mellor, é presupuestar mal, presupuestar a baixa. Bueno, pois, para iso, eu creo que debe haber unha responsabilidade. Claro, o señor presidente da Xunta, eu escuiteino tamén, cando sacou ese titular, que foi, me parece, en Madrid, nunha charla, en Galicia sería moito máis complicado, ainda que claro, seguramente non se deu cuenta que estiva a salir en Galicia. Claro, bueno, era un señor presidente chegou a falar de responsabilidade penal. Sí. Claro, é que se houbera responsabilidade penal, é que o señor presidente da Xunta igual hoxe non podía andar suelto, por unha razón, porque o señor presidente da Xunta, sendo vicepresidente da Xunta de Manuel Fraga Iribarne, deixou 412 millóns de euros nun caixón de gasto sanitario. De déficit, permitidos nun caixón, que non é que non tuveran o presuposto, non, é que eran facturas que non estaban contabilizadas en ningún sitio, 412 millóns de euros, seguramente que o presidente da Xunta acordase deso e querrá que ningún político volva a facelo, pero eu creo que hai que ser prudente en estas cousas, non botar todo, como se enmarañar todo para tentar incluso que a política pues, teña ainda peor imaxen, eu penso que hai gasto, ou a mellor que non está condicionado no presuposto, pero é que é razonable que se faiga en determinado momento, que hai que ponderalo e que hai que, se na medida do posible, regularlo e facer un presuposto que cada vez se máis equilibrado, pois sí, e executalo con estándares de control, que desde logo para iso están os consellos de contas, bueno, que todos os anos revisan os contas. Isto é unha proposta de reforma legislativa, con lo cual sí. Supongo que se debatirá en Parlamento. Nos creemos que é unha cuestión pois, moi interesante, que non é só do ámbito galego, senón que do ámbito estatal, non? Aquí hai dúas cuestións diferentes, unha cousa pois é a decisión brevemente, por favor, sí, política lícita pois de investir pois nunha área deportiva ou investir nunha carretera, non? Eso pois evidentemente pois podemos equivocarnos ou podemos optar por unha decisión que outros cidadanos preferirían outra, non? Outras formacións políticas. Outra cousa diferente é cando vulgarmente se deixan buratos contables, non? Ou cando se quedan dentro dos caixóns enormes cantidades de facturas. E iso estamos vendo como as comunidades autónomas, moitas delas que cambiaron agora de signo político, se topan con uns desfases contables absolutos. Sen ir máis longe, pois, en Castela-La Mancha, quizás como un referente, non? É dicir, podía ser Valencia tamén. No, tamén podía ser Valencia, pero Castela-La Mancha, se ir máis longe, ten un burato contable enorme, non? Claro, aí habrá que pedir responsabilidades, e habrá que non só responsabilidades políticas, quizás tamén ter algún tipo de responsabilidade respecto á administración, porque un político, aparte de facer política, ten que xestionar recursos públicos, e temos que xestionar con, digamos, eficacia, eficiencia, e sabendo que esos recursos públicos, digamos, son dos cidadáns que ellos concedemos para que xestionen. Non? E por iso é moi importante, en medidas como as que se adoptaron na Xunta de Galicia fai moi pouco, aprobar un teito de gasto, por certo, que o PSOE non apoiou en Galicia, e se apoiou unha reforma constitucional ou promoveu unha reforma constitucional en ese senso. Non apoiamos en Galicia porque vostedes queren un teito de gasto para cando Galicia creza o 2,5%. Largo me lo fías antes. Ustedes o que plantexan é que as administracións en época de bonanza económica, pois os superávites que por haber non se adiquen a pagar as deudas que pode ter, senón a seguir generando dinheiro. E despois tamén, por certo, esta administración autonómica... Le pido que remate, por favor. Ten un hándicap importantísimo. Ten que facer unha devolución ao Goberno do Estado de máis de 2.600 millóns de euros, que son fundamentalmente gasto corriente, que mal gastou, en certa medida, pois o Goberno bipartito. Non, que gastaron ustedes no 2009. Parte do 2009. 2009 gastaron ustedes. Non era gasto corriente, era inversión. Parte do 2009. Ningún céntimo de gasto corriente. Era inversión. Onde están esas inversións? Ustedes saben por que as gastaron. Señor Rego, señor Rodríguez, nos quedan solo dos minutos e, por favor, tiene la palabra, señor Bouzas. Moi brevemente, non, eu penso que eu recomendaría ao señor Feijóo que se dedicara máis a gobernar e menos a dar titulares, moito máis se dedica a dalos por todo o Estado, incluso parte
parte do mundo, non? Bueno, isto que anunciou o señor Feijóo non é nada novo, non? Calquera político que ten un cargo público ten unha responsabilidade política que normalmente son os cidadáns quen a xuzgan, e despois ten unhas responsabilidades penais si se demostra que efectivamente non, como eu estou moi de acordo co testimonio dese mozo, non porque invirtira de xeito diferente ou que a xente poida considerar que determinadas inversións pois son máis ou menos exeitadas, senón se pode demostrar que se fixeron de xeito ilegal ou sin xustificar. Por lo tanto, eu penso que isto xa existe, non aportaría grande cousa digamos, a transparencia e a boa xestión. En todo caso, se quere que esas leccións pois, teñan éxito no común dos cidadáns, pois que empeza a aplicarlas por a casa, non? Pero o señor Feijóo acaba de tomar unha decisión de legalizar pois, unha auténtica ilegalidade urbanística en Barreiros a base de inyectar dinheiro público. Pois bueno, non sei se iso tamén merecería algún tipo de castigo incluso apoiado a nivel social. Por a Deputación de Lugo, co-gobernada por o PSOE. Apoiado por a Deputación de Lugo, non. Bueno, señores, a Deputación de Lugo non ten ninguna competencia en urbanismo, ninguna. Tomo nota del tema Barreiros para probablemente un futuro Galicia Opina, que debatiremos sobre urbanismo sin lugar a dudas. Señor Rego, muchas gracias por estar con nosotros una vez más. Señor Rodríguez, igual, muchas gracias. Señor Bouzas, espero tenerle muchas otra gracias. Vez con nosotros. Y todos ustedes, pues no se vayan, porque ya saben que dentro de 2 minutos seguimos debatiendo y analizando la actualidad con otros puntos de vista y con otros tertulianos. Hasta ahora mismo.